A banda de música de Antas de Ulla comezou a celebrar o seu 125 aniversario cun concerto na Praza Nova. Hoxe teremos un ensemble de vento metal e percusión, que será o primeiro concerto que denominamos 125 aniversario en marcha. A formación musical, unha das máis lonxevas de Galicia, reuniu a veciñanza para festexar xuntos. O coengo de Eduardo Salgado comezou a tocar na banda con 14 anos. A música non hai outra cousa ninguna. Pa vida das persoas. A música dá máis vida do que a xente cree. Entre o público, o presidente da Deputación e a deputada de Turismo. A institución provincial achega 36.000 euros a conmemoración da efeméride. As infraestructuras son importantes, por tanto, facer inversións é importante, pero tamén, sobre todo nas zonas máis pequenas, que teñen menos oportunidades de acercarse ao mundo cultural, que haya actividades culturales, que haya entidades que poñan en valor a música, que poñan en valor pues, aquel repertorio antigo de cantigas galegas, de música galega, pois pues, iso é moi importante. E iso que están facendo entidades como a banda de Antas de Ulla. A banda, integrada por medio centenar de músicos, é, sen dúbida, a mellor embaixadora de Antas de Ulla. Alá onde vai a banda de Antas, hoxe por hoxe chama a atención porque os seus números, os seus músicos, son xente moi nova, mozos e mozas, nenos e nenas deste concello, pero tamén de outros que se achegan ata esta escola de música que está, ademais, rexentada por unha asociación cultural, polo tanto, isto ten doble mérito. A agrupación musical naceu no 1896. Disolveuse nos anos 60, pois a tradición que había no pobo, non? Pola música, fixo que se formase un padroado, se refundase no ano 1895. Despois, no ano 2012, constituíuse como asociación sen ánimo de lucro, e desde esas que se incorporou o actual director, Javier González Borrajo, pois iniciamos unha escola de música onde actualmente temos uns 60 alumnos. Alumnos que son a canteira da banda. Traballar con nenos sempre é laborioso, pero ao final, o resultado final, cando botas tempo ensaiando con eles e traballando, pois, o resultado final sempre é positivo e, pois, por suposto, pois, personalmente é unha satisfacción tamén moi grande traballar cos rapaces da banda. Hai moitos rapaces dos pobos do alrededor que se integraron na banda, que tocan na banda, e entón é bueno, pois, un dinamizador cultural para toda a comarca. Outra parte fundamental son os socios. Sen os socios, evidentemente, a banda non viviría, dannos moita forza, axúdannos, colaboran a nivel económico e temos alrededor duns 120 socios. A programación do 125 aniversario continuará cunha semana da música e a gala central o 28 de agosto. Outra gala no Nadal, unha exposición e a edición dun libro e dous vídeos sobre a historia da banda.